Grazas por acompañarnos neste terrible día, ao que por desgraza parece que nos estamos a acostumar. Xa que nas cifras oficiais dende o 1 de xaneiro de 2003 un total de 950 mulleres foron asasinadas a mans das súas parellas ou exparellas. Este 2018 son xa 26 víctimas, 3 de elas na Galiza. Veciñas e veciños de Chantada amosaron este martes a súa repulsa ao último crime machista, o de Cabana de Bergantiños, no que un home disparou a súa muller polas costas no domicilio familiar, rematando coa súa vida. O colectivo feminista Pola Miúda convocou esta nova movilización no seu obxectivo de denuncia dentro da loita contra a violencia e a desigualdade. Este novo suceso marca a vítima mortal número 26 en España e a terceira na nosa comunidade no que vai de ano. Que é o que está fallando, que é o que está pasando? Pois nós cremos que o principal é a sociedade. En un primeiro punto falla a sociedade polo patriarcado, que é o que provoca en momentos extremos o asasinato, como vimos esta semana, vimos repetidamente todas as semanas. En segundo lugar, tamén fallan pois a importancia que se lle dá a este tipo de situacións, especificamente aos asesinatos por violencia machista, primeiramente porque xa non son considerados como violencia machista, nin sequera como terrorismo. Considéranse que son asesinatos puntuais ou que non teñen ningunha conexión de fondo ca realidade problemática que leva a estes crímenes, e creemos que debería tratarse dende a perspectiva dunha situación colectiva na que as mulleres son cousificadas como posesións o que levan a situación do asesinato cando esa persoa considera que esa muller non debe ser posesión de outra persoa, senón del, cando rematan neste triste final. O Pacto de Estado contra a Violencia Machista inclúe 292 medidas aprobadas polo Congreso e o Senado en diversas dimensións. A mobilización social e a sensibilización a pé de rúa tamén son definitivas para mudar as cousas. Dende o meu punto de vista, considero que se deberían dar unha importancia suprema e indispensable ás medidas de protección. Neste caso das mulleres en violencia de xénero. O problema é que aínda non estamos suficientemente concienciados ou non se xera unha situación suficientemente de tranquilidade para que unha muller poda acceder e denunciar sen ter medo a represalias, porque non se sinte protexida cando dá ese paso de denunciar. Creo que o máis importante é poder conseguir unha tranquilidade a esa muller poda ir a denunciar e saber que vai estar protexida polo Estado e por todos, non únicamente polo Estado, tamén pola sociedade, que vai ser avalada, que vai ser apoiada por todos nós para que elas podan salir desa situación de que non teñen por que rematar todas as situacións nun asasinato, que hai saída e que poden retomar a súa vida de maneira digna. É moi importante tamén sair á rúa, como se fixo no caso de onte, en Chantada e en calquera vila pequena, en calquera lugar, e, bueno, sinalar estes actos, condenalos públicamente e visibilizar pois toda a oposición, non, a este tipo de acontecementos. Por suposto, de feito, este ano estamos tremendamente contentas polo impacto e o crecemento que tuvo o movemento feminista a nivel estatal e tamén aquí a nivel galego, e creemos que foi gracias a un maior diálogo entre todos os movementos feministas e unha maior coordinación, que ao final é unha loita colectiva, é unha loita na que temos que participar todos para conseguir chegar á igualdade.